Os pescadores queren reducir o cupo da sardiña ante o seu baixo prezo. A calidade do recurso tamén está a marcar o seu valor nas poxas, polo que o sector busca o consenso para baixar os topes. O inicio da campaña da sardiña para o cerco galego non cumpriu coas expectativas. O cupo diario fixado está a ser elevado, segundo consideran os pescadores, e o prezo non está a ser o desexado, xa que nas poxas está a ser baixo, chegando a valer o quilo da sardiña a 50 céntimos. Por este motivo, o sector está a manter unha serie de xuntanzas coa Consellería do Mar para reducir os topes diarios e facer así que se incremente o seu prezo. Entón, claro, aí estamos reuníndonos todas as asociacións de Galicia, cos OPs, para falar tamén con todo o Cantábrico Noroeste para intentarmos, bueno, pues a ver se somos capaces de remediar estes precios que un pouquiño o precio, non? Ainda que estea pescando un pouco menos, pero estes meses hasta finales de abril, maio, hasta finales de maio, máis ou menos, para que cando veña o verán e teña moito máis salida da sardiña, pois aguantarmos o cupo que temos, non? O prezo medio da sardiña das lonxas galegas non alcanza o euro e o seu valor chegou a reducirse ata os 50 céntimos. Moito por baixo das expectativas, non? A verdade que subiron un pouquiño máis do que ao principio, pero o peixe tamén ainda estamos tomando moito máis medianillo que a sardiña. Entón, claro, aí é onde non se afecta a calidade do produto, non? A xouba si vale, pero en cambio o medianillo de momento non ten moita salida para ahora. As xuntanzas levan desenvolvéndose ao longo dos últimos días e polo de agora está a haber consenso entre os profesionais da pesca. No momento todos que nos estamos reunindo, que somos as federacións de cofradías e as organizacións de produtores, o que son como é a Cerga, como é a Cerqueiros Galegos, e os que estamos todos reunidos, pois estamos máis ben todos de acordo. Sabemos que algunha medida temos que tomar, non? Non vamos a tirar co precio do que temos do pouco produto, que son 2.000 toneladas menos que temos de cuota este ano, e cando cheguen a época boa, cando non chegue máis para adiante polo verán, que cando máis se consume a mellor sardiña, pois que non teñamos cupo para pescar, non? O que intentamos é rendir, sacar o máximo rendimento posible á pouca pesquería que temos. Nestes momentos, os cerqueiros de menor tamaño son os que están a pescar sardiña. Sen embargo, o sector tamén teme que o prezo siga a ser baixo conforme se vayan sumando barcos á campaña. Nos contamos todos os anos pasa igual, que se vai a cambiar, non? A verdade que temos, non é que sea fortuna, é que a casualidade, bueno, pois que a barquería, moita barquería está traballando a cabala e traballando a anchoa, pois arriba no Cantábrico Noroeste, por na parte do País Vasco, entón os poucos que quedan aquí é menos cantidad tamén, non? Certo que algunha cantidad temos que ter, porque os barcos que temos aquí, temos a mala suerte que este ano pois que non hai xurel tampouco aquí abaixo, non hai outra pesquería que dedicarse a algo teñen que vivir, non? Pero, bueno, nós somos conscientes que máis para adiante, dentro un mes ou mes a pico, que o produto se vai a subir, non? Cando vai a subir o turismo, cando son as fechas de consumir esta clase de peixe, de sardiña máis grandiña, pois vai a ser outra cousa diferente, vai a aumentar o precio, non? Este ano tamén hai menos cota de sardiña que o pasado exercicio, pero o sector agarda que no 2025 a cantidade aumente ao ver que hai cría no mar. Deberíase aumentar. Sabemos que sardiña hai moitísima, bueno, nós chamamos sardiña e cada un chamalle como ve, non? Medianillo, xouba ou o que sea, pero sabemos que nós temos que guiar pola cantidade de peixe que hai dese tamaño, non? Porque sabemos que ese tamaño de peixe é o futuro do ano que ven. É o futuro que para o ano que ven, pois sabemos que vamos a ter mellor calidade de peixe, mellor calidade de sardiña. O que pasa, claro, este ano consideramos que hai moitísimo medianillo, moito máis que a sardiña e moito máis que a xouba, esa especie. Pero claro, sabemos que se pasa o tempo, po ano, se temos futuro, temos moito xouba e medianillo, po ano vamos a ter un peixe de mellor calidade. Dende que se abriu a campaña da sardiña para o cerco galego o pasado 18 de marzo, chegaron ás lonxas da comunidade máis de 409 toneladas da especie que se comercializaron por 370.395 euros.